Neste contexto de seca prolongada, a Xunta de Galicia está a artellar unha serie de medidas para minimizar os riscos e evitar consumos innecesarios. Entre elas, habilitou unha liña de axudas para que os concellos poidan realizar auditorías co fin de detectar fugas nas redes de abastecemento, ás que xa se acolleron 83 concellos galegos. Esa liña de axudas que Augas de Galicia ofrece para as auditorías, estamos a falar pois de 600.000 euros para que os concellos elaboren esas auditorías e a día de hoxe pois a Xunta de Galicia está axudando a 83 concellos a que elaboren esas auditorías para minimizar as fugas das redes municipais e se doten de un plan de actuación para eliminar esas fugas en redes. Un deses concellos é Porto do Son, que ademais de contar cun plan de emerxencia ante a seca, acolleuse as axudas para revisar o estado da rede municipal de abastecemento. Dende o ano 2011 procedeu á sustitución da tubaxe de fibrocemento, melloras nas canalizacións dende o punto de captación de auga e o arranxo das estacións potabilizadoras de Porto do Son e Porto Sil. Todo o Fondo de Compensación Ambiental que recibe o Concello de Porto do Son levámoslo invertido desde o ano 2011. En que o invertimos? Invertimos en cambiar, porque tiñamos detectado que tiñamos moita tubaxe de fibrocemento, iso que pasaba que había moitísimas roturas e decidimos cambiar toda a tubaxe de fibrocemento. Melloramos tamén toda a canalización que hai desde Valiantes, onde temos o punto de captación deste manantial. O propio proxecto desa cambio de tubaxe metemos tamén ventosas para que esas tubaxes non colleran aire e sempre tiveremos ese caudal, e arreglamos tamén a ETAP de Porto do Son e tamén a ETAP de Porto Sin. A maiores, en todas, absolutamente en todas as obras que facemos de humanización de rúas, todas no propio proxecto levan a cambio de tubaxe, ben sea saneamento, ben sea abastecimento de agua, cambiamos todo. O alcalde plantexou tamén á conselleira unha alternativa que o Concello leva tempo estudando. Consiste en que a zona norte do municipio se abasteza do río Tambre, mentres que as parroquias do sur, como San Pedro, Camaño, Queiruga ou Xuño, teñan o servizo a través dun depósito que Augas de Galicia ten en Moldes.